suponían compromisos na lei anterior. O que sí é interesante voltar a ler a lei industrial de 2011 e comprobar o que fixo o Partido Popular, máis ben, o que non fixo cos instrumentos que anunciaron como a panacea para o desenvolvemento e a planificación industrial deste país. Saber que se fixo co plan industrial ou que non se fixo. Diz que o conselleiro anunciou que a axenda de competitividade da industria 4.0 é ese plan industrial. Ben, pois eso va a tomadura de pelo. Plan industrial debería de fixar, como se di na lei, prazos, recursos, concrecións para un país que se chama Galicia e para un país que ten uns sectores productivos determinados que non ten outros, e non un documento que vale o mismo para Estados Unidos que para Francia que para Holanda. Na lei falaba dos plans estratégicos sectoriais. Onde está o plan estratégico para o sector lácteo? Onde está o plan estratégico para o sector energético? Onde está o plan estratégico para o naval? Pois nós non os coñecemos. Polo tanto, é interesante ver o grau de cumprimento que este goberno ten cos seus compromisos e cos seus anuncios. O importante tamén é facer balance de como estaba a situación cando chegou este goberno e como está agora. Como estaba no sector energético, no sector eólico e como está agora. Está peor. Está peor. Sei que, como decía o señor Arias a semana pasada, é pola inercia heredada do bipartito. Ven outra tomadura de pelo máis despois de 6 anos de goberno. Eu creo que o empeoramento deste último ano é máis ben pola inercia heredada dos primeiros anos de goberno do Partido Popular. Como está o sector industrial, o emprego industrial, cando chegaron vostedes, e como está agora? Peor. Como está o naval? Como está o naval hoxe en día? Pois está, en termos de emprego, ao nivel de 2005. Como está o sector lácteo? Como resultaron as accións deste goberno sobre a transformación tan necesaria do leite en produtos elaborados e valorados en Galicia? Cales foron as actuacións e cales foron os resultados? É interesante. Tamén é interesante escoitar de novo palabras baleiras, eslogans baleiros de competitividade, de I+D+I, de voltar a repetir esas mismas verbas que se dixeron fai 5 anos, fai 4 anos, perdón. I+D+I poden decir o que queiran, a realidade de que vostedes gobernan descendeu en términos absolutos e en términos relativos a inversión en I+D+I. Dende que gobernan, centos de investigadores deste país emigraron. E dende que gobernan, desmantelaron equipos de investigación que son moi difíciles de crear, de poñer a funcionar, pero que costan, despois, costará moito tempo volver ao estado no que se encontraban cando vostedes chegaron. Por tanto, unha cousa son as palabras, a reiteración nas promesas dun goberno que fai 6 anos que ocupa o poder, e outra cousa son as realidades e as perspectivas que vostedes deixan con estes anos de goberno. Por tanto, a nosa oposición a esta forma de aparentar facer. Nada máis.